En Bruxelas apoian o marisqueo e a pesca artesanal. Así o manifestaron os integrantes da plataforma Pla de Mar que viaxaron ata o Parlamento Europeo da man de Estefanía Torres, eurodeputada de Podemos, para explicar os problemas que ten a xente do mar en Galicia. 30 representantes de cofrarías de pescadores, asociacións de mariscadores, cerqueiros, ecoloxistas, universidades ou institutos de investigación suscribiron no Europarlamento unha declaración en favor da pesca artesanal española, na que se propón, entre outras cousas, o reparto xusto de cuotas, a erradicación da contaminación no mar, declarar a pesca artesanal e o marisqueo como actividades de interés público. E de Bruxelas voltan coas ideas claras. Eu quería comentar un pouco as impresións que traio dalá. Son moi boas porque démonos de conta de que medio España está pedindo o mismo que pedimos nós aquí en Galicia. É moi malas ao mesmo tempo porque démonos de conta de que ali a xente que temos está máis que nada a ocupar un asiento e a quentalo. Estuvemos en distintas mesas de traballo donde, bueno, as cousas foron bastante ben, por eso que pedíamos todos o mismo. As opinións foron apuntadas nun texto que se vai levar ao Parlamento Europeo, que esperemos que sea aprobado, que non sea votado atrás polo partido político que leva. Moi malas tamén polo sentido de que a xente que ali estaba, en concreto o señor Gabriel Mato, eurodiputado do Partido Popular, díxonos á cara, cando lle falamos do tema do marisqueo en Galicia e do mar, das artes menores, díxonos textualmente que el deso non entendía moito, mellor dito, que el non entendía. Entonces, como podes estar representándonos desde Europa un señor que non entende do mar? O sea, xa non me vou solo a Europa, sino vou a todos os ámbitos da política en España. O sea, como unha persona que non entende do tema está aí, que é quen corta o bacalao, é quen realmente nos manda todo. Outra das impresións malas que tuvemos é que desde aquí que nos están engañando, que desde aquí din que desde Bruselas mandan todo. É totalmente o contrario. De aquí de Galicia pídese a España, a Madrid, e de Madrid pídenlle a Bruselas, e Bruselas dá. Así explican que a Lei de Acuicultura non ven imposta de Bruselas, mas tamén dan conta da poca implicación dos representantes do mar na Eurocámara, dando conta que en Bruselas se apoia a pesca artesanal e o marisqueo. Ti chegas alí e dis, bueno, aquí Bruselas son os que mandan, e dis, bueno, pois mira que política se está levando contra nós. Pois non, é todo o contrario. Eles abogan por axudar, como xa ben dixen, a pesca tradicional e o marisqueo artesanal. Entón, claro, quen ten a culpa realmente? Porque desde a Consellería do Mar o que se pide é acuicultura industrial. O sea, eles piden cartos para acuicultura industrial. E máis, que se vai facer con esos 486 millóns de euros que veñen para acuicultura industrial? Que xa están aprobados desde Bruselas. Nos pedimos, o señor Gabriel Mato, o coordinador de pesca, o eurodiputado, que é o coordinador de pesca do Parlamento Europeo para España, vamos, como dixo o meu compañero Estevo, o que reparte para todos, para toda España. Dixémoslle, preguntámoslle personalmente, cantos fondos foron adicados para pesca e marisqueo tradicional? E díxonos, non sei, pero para a acuicultura industrial sí, 486 millóns de euros. Por outra banda, dende a plataforma califican de éxito rotundo a manifestación realizada en Santiago pasado 27 de febreiro, a que asistiron máis de 30.000 persoas, malia que, segundo afirman, non logrou os froitos acadados. Quixéramos, antes de nada, facer unha valoración da manifestación do sábado pasado en Santiago de Compostela e as declaracións que saen hoxe da plataforma da Ría de Arousa, as que suscribimos letra a letra no medio de comunicación. Éxito rotundo da convocatoria, da manifestación, moi contento sobre todo pola manifestación en sí, que foi pacífica, foi multitudinaria, foi exemplar en todos os sentidos. Estamos francamente moi contentos. O que non estamos tan contentos, evidentemente, como dimos da plataforma de Arousa, é que de momento non está dando os seus froitos. E por eso nos sentimos, pois mal, porque o que ali se pedía é o que sale reflexado nos diferentes medios de comunicación. Exigimos un cambio de políticas desde a Consellería do Mar e nós vemos unha tibieza extrema. De non cambiar o rumbo da política hacia o mundo do mar, non descartan a convocatoria dunha folga xeral dos sectores primarios en Galicia. De momento, comezarán a realizar actos informativos para dar conta das noticias traídas polos mariñeiros directamente de Bruxelas.